Podemos aí facer unha similitude. Cas accións e cas criptomonedas, si as compro e as teño aínda en propiedade, aunque ora valgan menos, aunque vayan menos, non hai que declarar. A perda esa prodúcese no momento en que eu as transmito. Eu comprei unhas accións por 1.000 e mentras nas venda non teño que declarar. Bueno, no caso das accións, se cobrei dividendos, teño que declarar os dividendos. No caso das criptomonedas é distinto porque cada vez que opero con elas, se eu pago con unha criptomoneda un ben, aí xa automáticamente estounas transmitindo, a que parece que sea unha permuta. Aí pode haber unha variación patrimonial. Non, se as teño conxeladas, salvo que seas unha persona con un patrimonio, se produza a obriga de declarar tamén no imposto do patrimonio, que aí é onde se declara o que se ten, non o que se produce, daquela sí. Mentres as teñas aí conxeladiñas, como moi ben dis, non hai que declarar.